Ola a todos, este lugar precioso que teño aquí detrás pertence xa á comarca do Ribeiro. Estamos nun dos concellos que din por aí que é un dos máis ricos de España. Non sei, eu creo que hai de todo, pero en fin, estamos en Avión, un lugar no que os seus habitantes tiveron que emigrar masivamente durante todo o século XX. Uns foron a México, outros a Venezuela, outros a Alemaña. O caso é que moitos deles están de volta e ao volver encontráronse cunha vida completamente distinto. Os muiños xa non moen, os fornos non cocen pan e os pastores xa non suben aos chozos da Serra do Suído, pero hai unha cousa que sí conseguiron que continúe, a música, sobre todo porque desde hai 2 anos un grupo de persoas xúntase para cantar e para tocar. Teñen todos entre 40 e 80 anos, fanse chamar Flor de Toxo e, como vos dicía, todos eles foron emigrantes que están de volta e que recuperaron aquelas vellas melodías que cantaban súas aboas e súas bisaboas, as mesmas melodías que un día levaron no corazón cando marcharon polo mundo, as mesmas melodías que hoxe os traen polo camiño de volta, as mesmas que esta noite nos traen a Lalá hasta aquí, hasta o Concello de Avión, para conocer a Flor de Toxo. Canta y motiñas, canta, que se canta leonoso, canta y motiñas, canta, que somos la Flor de Toxo, que somos la Flor de Toxo, ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la. E cando estabades alá, que botavades de menos daqui? En que pensabades? Nas festas. Nas festas, eu tamén nas festas. Anda! Se non pensabades na paisaxe, nin... Na romería Nas que se fan romerías. por aquí, eso era o que... Pero non me digades que alá non había festas tan boas como as Sí, daqui. había, pero non Pero, como aquí. mira, a morriña era a que nos atraía aquí e nos facía acordar desto de aquí. Ahora morro de paz, yo cantar no me mantengo, yo cantar. Unha das cousas que caracteriza os compoñentes de Flor de Toxo é que todos nalgún momento das súas vidas botaron de menos a música da súa mocidade, porque todos eles emigraron. Marcharon de Avión con 15, 16 ou 17 anos. Marcharon perseguindo o soño dunha vida mellor, dun futuro cheo de cousas que en moitos casos nin siquiera viran nunca, de todo aquilo que non había nas súas casas cando apenas lle chegaban a artesa para coller un anaco de pan. E mentres estiveron fora, a música foi a lembranza máis bonita, o recordo da festa, da alegría, da nené durísima pero feliz que deixaron atrás, o alumiño do cantar das aboas e da súa maneira de tocar a pandeireta. Pero cando viñeron de volta de México, de Venezuela, de Suíza ou de Alemaña, as aboas xa non estaban e os lugares polos que corrían de rapaces semellaban outros. Iso sí, a música que gardaban na memoria era a mesma, o recordo máis feliz dos que levaron polo mundo. Por iso decidiron xuntarse e formar este grupo, agora que todos son emigrantes retornados, para continuar cantando as coplas das aboas, as que lembraban por riba da escaseza que deixaron atrás cando saíron de Avión. Isto era unha aldea sin luz, sin carreteras, con camiños de vacas, de carros. Aquí non había vida, non había porvenir. Recordo que a casa era de madeira e o calor que temos agora da calefacción era antes das vacas e dos porcos e das hariñas. E eran as camas coa carocha do millo, facíanse os xarbos das camas e cando non, no chao. E molladiños, todos cheos de... Bueno, ya. Este é a choza de Mangueiro. Pasei parte da miña niñez aquí, noite por noite, dormindo aquí, para botar os becerros ás vacas de noite, e ás mañás munguiámolas, e depois metíamos os becerros no cortello, as vacas íbanse pastorear polo monte, e nos íamos po pueblo, co leite, nas maus, nas calderetas, e así, era a nosa vida. Estes eran solamente 3 meses de verano. Junio, julio e agosto. O lume prendíase aquí, esta era unha cama que se facía de toxo e fento, e pois dormíamos aquí todos, mezclados con homes e mulleres. Pois mira, dormíamos, unhas veces dormíamos, outras veces pasábamoslo aí facendo travesuras, levantándolle o vestido ás mulleres. Bueno, pois imagínate, cousa de rapaces ou que sei eu, pero facíamolo. Aí cantábamos, asábamos un poquinho de touciño, chourizos, cada quen o que tiña, e pois así pasábamos a noite. Unha cousa, pois, como se diría, moi esclava, pero moi divertido, moi divertido. Isto era muchísimo, moi divertido. A
costiña do subido é moi mala de subir. Cando tiña 15 anos subía a cantar e a rir, daime las manos, paloma mía. Cada copla fala daquel tempo antes de emigrar no que non pesaban as pernas cando subían os chozos do suído. Porque o que cantan fala do que vivían, da mestura de diversión e esclavitude que lembra José, do xeito no que se convertía en festa cada xuntanza de traballo, cada ocasión de mocear, de rirse, de bailar e de cantar. Fixen a cama de toxo e a cabeceira de fento, cerra a porta moreniña, que non entre para dentro, daime las manos, paloma mía. Bueno, acordades vos do día que marchastes, do día que vos fostes de avión? Eu sí. Cal era a sensación cando te estabas indo? Ai, mira, non quixera recordalo porque eso era unha tristeza que casi que me fan chorar. Eu iba feliz porque iba a conocer outros mundos, iba a salir desto. Nada máis, simplemente era por salir desta miseria que tiñamos. Mira, a vida cambiou tanto, que eu creo que agora, cando un mira para atrás, naquela época na que te mandaban ir ao muiño, ou que iba a tua nai ao muiño, ir ao muiño, creo que xa case a botades de menos. Xa o feito de que os muiños non funcionen, por exemplo, dá un pouco de pena, que os chozos estén sin usar dan un pouco de pena. E agora vou a muiña, para mí é como che diría? Como quixera expresarlo? Un orgullo, vou con gusto, vou con felicidade, vou recordando cando cantaba aquela cantiga. O muiño troula, troula, ai, ai, agua fai no troulare, as mociñas do rudeiro rabean por se casare. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. De onde sacades esas pezas, as cantigas, o repertorio de onde sale? Isto sale de xa dos nosos antepasados, que íamos coas vacas pa monte, e iban os vellos. Entonces dicían, vamos botar unha ronda. As cantigas. Botar unha ronda era poñerse a cantar. Ajá, sí. 3 ou 4 ou 5 ou 10 ou os que furan. A ronda é o que se queira. Xa. E de aí é onde aprendemos. Nós aprendemos isto de a bailar e a cantar dos vellos. A ver, bótame unha cantiguinha. A ver, cala, que che boto. Este bandiño de xente, ui, ai, ai, este bandiño meu. Este bandiño de xente, señor San Bertolomeu. A fariña vai ben, a fariña vai boa. A fariña está lindísima. Para comer as papas. Ai, que boa. A ronda do moinho era cando se iba ao moinho, que se iban dous ou ibanse dous, ou ibanse tres. Home, eu puñase a cantar no moinho. Eu tamén cantaba no moinho canto podía. E viñamos aquí ali ao moinho.
de noite, cos farolos a granizarem, por nós abaixo, e chajábamos perdidinhos ao moinho, perdidinhos à casa de granizo, os foles na cabeça, e assim como se podia. Muita esclavitud de verdade. E aunque sea pelo mundo adiante, também se passam canutas, passam-se negras. Acordava-me todo. Acorda o pão, aunque daquela fazia-se muito ruim pão, porque não havia com que o fazer. Acordava-nos na mata dos porcos. Esta é água, a água que nos dera a água daquela fonte. Aqui chamavam a fonte da ponte, ou chamam-lhe a fonte da ponte. Ai, aquela água tão rica que nós tínhamos, Deus meu, aquela água é aquela coisa. Remexe Maruja, remexe ben. Xa vai. Agora por Maruja non aprendíamos. Non había pano forno. Non tamén xo di. Verdad? Sí, señor. Botache máis agua? Bota a mesa e despois botame o fermento whisky. Aí. Déjame a fariña. Paciencia, que va o fermento. Bota aí. Usted que fai levantar a masa. Se va a empreñar a masa. Seguro que sí. Ela. Antes era o whisky. Saleuche buenísimo, Cando te cansas, te fixeu algo. E a vida lá foi boa? Bueno, houve de todo. Houve de todo, porque cando se empeza sin axuda é moi difícil. Naquel momento o habitual era que un familiar chamara a outro familiar, un veciño chamara a outro veciño. Sí, ao mellor levábate uns días para casa ou tal, pero despois o arrimado e o morto aos 3 días a pesta. Como? Dice o A ver, refrán. como é? O arrimado e o morto aos 3 días a pesta. Bueno, cheira mal. No, xa, canta razón ten esa frase. Manuel, e a ti que tal? O chegar alá, ben? Bueno, eu salín daqui desta pobreza, pero cheguei alá, como estaba meu pai, cheguei a unha casa onde había nevera, televisión, había todo o que aquí non había. Vai que revía. Masa, Maruja, masa. Aquí vai porque rechustea. Viva o lugar de Mangueira, máis que non aprecia. Botache máis agua. Un pouquinho, sí. Pouco nele. Sí, agora van botando de pouco. Da pouquiña. Hai que tanteala con Botalle unha cantidad, Maruja. María Má e Manuel ordenaron de cocer. Tiñan a leña no monte e a fariña se moere. E pasounos así tamén a nos unha vez. Viva quen é para todo, Maruja. Viva quen é para todo, Dame máis unha chiscada. viva quen é para todo. Va amasar a máis cocer e metelo pa no forno. E metelo pa no forno, ai la la la, ai la la la. Máis agua? Sí, porque eu vou meter o centeo. Sí, bota todo. Ai, viva. Moi bien. Viva quen a para todo. Agora botame ya un centeo. Vai, ó. O pan é moi rico, pero é un plato moi cansado. Traballo que non hai nada. Sei que non hai nada sin traballo. Vai no que lle irmão, ven. Amasarse e amasare, en cocer e sei cocer. Tamén fixen outras cousas que non sabía facer. Que non sabía facer, ai la la la, ai la la la. Ya. Ya. Sacuda, irmãos. Dille así. Ai, as miñas mãos son de plata, ai, einas de mandar dourare, ai, sabes tocar o pandeiro, ai, tamén sabes traballar, ai, tamén sabes traballar, ai, a la la, ai, a la la la. Arde yo baixo, carballeira. Moi bien. Agora dalle a cruz. Dios lo aumente ao San Vicente, pola gracia de Dios, la Virgen María, compadre, neste é un Ave María, que este é o que lle vai facelo ben. Claro. Levante ben. E crece o pan no forno, pola gracia de Dios, do mundo todo. Dádeme ese mantel que teña aí. Quentiño. Non ves que vai moito frío. Tápate, meu palomo. Unha chaqueta de Ah, Manolo. tiña un jersey do meu Luís. Onde está? Unha chaqueta dun home, porque senón non era igual. Non sei se le con Maruja. Manuel dicíame que tamén se acorda desa época dura. Non sei a escola, unha das cousas que... Eso foi o máis triste. O máis triste, Sí. o que non había escola ou Sí. que? No, na miña aldea non había. Entonces tiñamos que ir a outra aldea. Cando o día estaba algo bo como a hoxe, había animales, había moitas cousas e había que, axudar á casa
pos animales. E cando chovía e nevaba, xa non podías ir porque non pasabas nos regueiros. E enseñoume un tío, un irmão de meu pai, a por meu nombre. Aquí? Sí, María Mouriño Colín. Era o único. Para firmar o pasaporte, esa primeira, era unha tristeza ver esa firma, era unha tristeza. Entonces, un día alá, falando con unhas veciñas, no, que la escuela para adultos, non sei que tanto, en las tardes, Entonces, claro, a mí dábame vergonza decirle ás veciñas que eu casi non sabía leer. Dicía, como lle vou decir? Porque según elas veíanme a min, e eu, para elas era unha persona, e eu sentíame menos que unha formiga. E dicía, bueno, pues dame vergonza, vou ir á escuela, vou ir preguntar a ver que me piden. Eu toda temblando así, mira, como unha gelatina. Mire, yo vengo... Claro, non me salían as palabras. Yo vengo que quiero aprender a leer y escribir, que no sé. Ah, bueno, pues mire, aquí tienen los libros, aquí tiene sus cuadernos, como lle din a las libretas, aquí tiene su lápiz, sus sacapuntas. Ya había quen me decía, non llevo por o nombre, eso non che vai servir para nada. E ahora síntome tan orgullosa de esto, que, ay, Dios mío, querido, bendito sea ahora en que empecé. Que placer da oírte. Como lle pasou a Maruja, moitos deles aprenderon a ler e a escribir na emigración. Medraron fora da casa, en países moi lonxanos, casaron nalgúns casos cando apenas eran unhas nenas e tiveron fillos e netos que agora seguen alá. Así que, aínda que agora estén aquí, seguen turrando dos seus corazóns como antes turraban do recordo dos pais que quedaban en avión. Nunha vida a cabalo entre dous países que os fai extrañar eternamente. E agora extrañan o calor de Venezuela e de México como antes botaban de menos esta brétema e a xuntanza dos veciños cando ían ao muiño ou ao forno onde cada familia tiña o seu turno para cocer. Como no forno de Pordelapa que hoxe van volver a acender para cocer o pan que deixaron levedando, traballando e cantando como se facía antes. Sí, ordenaste de cocer, pero a leña non che acordou. Se eches a andar peixe. Sí. Leña para allá, después vou para allá. Andela para allá. Olvídame, olvídame, no pienses más en quererme, en quererme, en quererme. Olvídame, olvídame, olvídame. Amores y dolores privan el sueño, yo como no los tengo, descanso y duermo. Descanso y duermo, nena, descanso y duermo. Amores y dolores privan el sueño. Olvídame, olvídame, no pienses más en quererme, en quererme, en quererme. Olvídame, olvídame, olvídame. No se necesita una cadera grande, hay otra chiquita. La nena hay otra chiquita, para subir al cielo se necesita. Para barrer o forno, como que lo pan. Se non mancha de borralla, que lle parece? A nós queremos lo limpio. Por que xa tío comemos limpio, nem nos comemos ahora cheo de borralla? Está ben feita a novecita. Esta dámolle aquí unha xoteira. É unha borralla boa para todos, Maruja, canto comíamos máis. E ti, Pepita, ti eres das poucas que non emigraches, foches de paseo con Eu isti fun de prácticamente. paseo. Eu fun de paso. Ti foches a Alemanha. Eu fun a Alemania un ano, cumprín un contrato e despois vin e o meu pai enfermou. Entonces a miña nai dixe, miña filla, se me queres ben, non te vayas. Cantas cousas difíciles ten isto de emigrar, eh? Sí. Para os que quedan, para os que van, Sí. para todos. Entonces, bueno, pois xa non me marchei máis, hasta que morreron. E bueno, por un lado non quedei arrepentida nin cousa ninguna. Cando ti naceches, había pouca xente nova.
Por aquí? Bueno, por aquí éramos bastante rapazes que quedábamos cos abuelos. Cos pais íbanse pa Suiza ou íbanse pa Alemania ou O foron sea, que pa houve unha México. xeración que marcharon os homes, despois marcharon Sí. as mulleres e quedaron os nenos, Sí. que se criaron cos avós. Exactamente, eu criei-me con miña abuela 11 anos. Cando meus pais viñeron de Suiza, eu tiña 11 anos. O sea, eu acordo que traían xoguetes, e traían no roupa, e era unha novedade cando miña, que viña cos maletas cheas, pois era unha novedade que que me trouxeron, abrir a maleta a ver que traxe me trouxeron, traxe a maleta chea de roupa, así nos quería. Pero claro, ahora, a verdad, que sei eu, non hai ese cariño. Se che doi a barriga, anda que ibas? Onda abuela. Anda abuela. Sí, ese que ellas da abuela. E se che berraban a abuela Supoño estaba que iso sempre para aí. teus pais tamén sería Eu creo que difícil. tamén foi difícil, sí. Supoño que sería difíciles tamén para eles chegar, encontrarse con esa situación, non? Sí, eu tamén cando vin, bueno, estou en México, despois de que me casei, fui a México, depois viñamos, o marido foi para Suiza, e dixen, eu me levas ou te ves? Iso tiñale ben aprendido? Sí. Dixen, tiñamos unha nena pequena e dixen, ou me levas ou te ves? Temos que cerrar, non? A porta non fai falta. Ponte para cá. Non, fría, non? Non, o forno está, está quentillo como un rexón. Bote llevan fariña, ou si llevan fariña. Quere máis? Ah, bueno, bueno. Xa lle cheja ben. Xa. Xa lle cheja ben. Vai unha masa. Bote fariña. Ala, la primera. Pero vaya con nós. Vai co pan por forno. Mozo, mira, viva que é para todo. Viva que é para todo. Para cocer e amasar e meter o pan no forno. Anda, veña, ponete. A ver, para lá. É ben. Non vai, non vai. Veña, a última petalla para o forno. Para dentro. Non fai no fume, que adentro non fai nada. Aí apájase todo. Venga. Anda con cuidado, pues. Veña, pan, cócete. Eu sempre ajustamos pan, ajustame a traballar. Pasaban máis fame entonces, porque sobra agora que nos sobra, gracias a Dios, a todos, cumpríanos entonces, pero entonces era unha miseria negra. Ni tiñamos que vestir, ni tiñamos que calzar. Eu caseime con zapatos gordos como estes. Cando me casei, así tiña así de gordo. Damos ya bosta. A quitar bosta, venga. Bosta para o chao, María. Xa, aí xa. Ándale. Vai a fornada, que fixeche. O bosta da matada. Ainda teño feito máis grande. Outro. Ai, Dios. Fixeche arde. Uxa. Opa. Que vai a petar, María. Outra. Está ben cocido, Está bueno. Vai, xa está buenísimo. Está bien bueno. Se non hai máis, se querer máis e de pascais. Está bueno.
Que é un viñiño para que non caira co pan. Hai que celebrarla ao forno e a fornada. Como que? A petadinha está boa. Non sei o que te quer ver. Vai me ver como continualo. É certo que a xente que nos está vendo é que todos temos un pouco o concepto que en avión estás todos forrados, eh? En avión, efectivamente. Estás todos forrados. En avión non hai pobres. Non hai pobres. Bueno, din que é un dos concellos máis ricos de España, non? Bueno, eso dicen. Pero non será certo. Mira, eu creo que hai de todo, eh? Hai de todo. Como se dice, non é todo ouro o que brilla. Ándale. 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 Vuelvo a decirlo. Ándale. Ándale, pues. Eso de donde vengo, ándale. Ven de México directamente. Estes son os frijoles. Cómense así en caldiño e pódense tamén pisar e acompañalos cos tacos. O frijol alá é o plato principal. Ese anda para todo. Como aquí o pan, ese é a base. Ese vai para todo. Estes son os tamales. É a folla do maíz. E aquí, cando collemos o millo, tamén nos aproveitamos. Jardámolos para facelos, porque senón, dalá nos podemos traer. E este é carnitas. Estas son as carnitas. Os chiles. Tes aquí os chiles verdes, mira. Esas son jalapeños. Bueno, agora os pobres xa cambiaron de color. Xa lle daba tiritera no congelador, pero bueno. Chiles son. Estes son os que nos fixen chorar hai un pouquiño máis espirrar. O sea que agora que estades aquí facedes comida mexicana, cando estabades alá... Facíamos comida española. Supoño que Tortilla de patatas. Tortilla de patatas. Non ves como é a cousa? Ti estás contenta de ter ido alá, de vivir... Eu alá estou contenta. Pois mi fora estaba alá. A ver, pero por que? Que é o que máis te gusta? Por que prefires alá e non aquí? Bueno, porque teño alá a miña filla. Bueno, claro, claro. Ai, amiga, que aí pola familia. Bueno, que tamén teño fillos, non hai problema. Tamén teño meu fillo e a miña nora. Pero lá teño a miña filla. Esa é unha das cousas que tendes en común os que emigrastes, que agora xa non sodes nin moito de alá, nin moito de aquí. Rosa, cando sigo o aceite van as arepas por luz e andamos coas arepas venezolanas. Faz así as arepas, vanse fritindo, acompáñanse con outra comida e ábrense e rellénanse. Eu digo, pero estas arepas, Dios mío, isto non ten sal. Eu viña acostumbrado a comer con sal. Eu pasaba máis fame con maestro de escuelas. E despois, pois adapteime elas é tanto como me gusta hoxe. Ahora vou te meter nun apuro. Que prefires, unha arepa ou unha filloiña? Aí sí que me metiche nun apuro de verdade. Ai, amigo. Aí sí que me metiche, pero casi que prefiero a arepa. Casi que prefieres a arepa? Sí. Mírala aí. E despois aquí temos as tortillas. Unha máis leva masa de maíz, sal e ajo. Hacémolas así e despois temos aquí a máquina para estiralas, mira. Estas hai que botalas no comal e nada máis que empecen a cocer un pouquinho dun lado xa se lle dá rapidamente a volta. E agarras unha tortilla, aquí póselle así o mole e a mí gusta de acompañarlle así con un pouquinho de arroz. Ven? Un tequiño así. Toma, Rosita, vai probando. Estes en Culiacán, Sinaloa, dinlle vampiros. Espéreme que lle vai o cilantro, mira. Este é o cilantro. Un pouquinho de cebola, pero... Agora a salsa. Este é do tomatillo verde. A verde non pica moito, a roja pica máis. E este é do tomate rojo. Aí está. Este sí que saben. E aunque enchilen algo con este frío, dan calor. Mira, mordes así. Ah, qué rico. Rico, rico. Vale mucho un gran amor. El perdón ha crecido. Hoy sé que el llanto sirvió para reforzar el nido. Olvidemos el pasado y lo que dice la gente. Lo que importa es que te amo y te quiero para siempre. Y te quiero para siempre. Mira, en Caracas cantabas algo en galego? Sí, sí, como non. E que cantabas?
Pois as cancións que aprendemos sempre aquí. A miña moliña cando vai pro muiño, toda fariñada, cheiña de frío. Cheiña de frío, a máis de xiada, a miña morriña xa non vale nada. Quedaba moitas veces. Estou imaginando os de Caracas mirando para ti e que cantará? Mira, algúns xa falaban hasta o gallego. Contaxiáchelos. Contagiámoslo dunha maneira que xa falaban o gallego. Ándale. Ándale. Ándale, pues. Ándale, pues. E os que quedabades aquí, como viades un pouco os que viñan? Ai, víamos os guapos, finos de cara. Ai, viñan todos... Viñan irrecoñecibles todos. Sí, señor. Viñan máis finos todos. E nos todos. esclaviños. Sí? Había vacas, había porcos, había todo. Que? Había que arar, había que facer todo, ir ao toxo e todo. Cando regresei, que cheguei aquí a Mangueiro, se me encontro en Caracas non veño. Non veño a Mangueiro. O sea, cando marchaches triste. Triste. E cando volveche, fuxaxete máis triste. Máis triste, pero eso foi veces. Despois xa agarrei o ritmo de aquí, o ambiente, bueno, pois viña con intención de buscar moza aquí. E por qué? A casarme aquí. Bueno, porque aquilo sempre decían os antepasados, dicen, mira, se te casas, cásate con unha gallega. Ay, arriba el pino verde, ay, por ver si me consolaba. Ay, o pino como era verde, ay, en verde canta lloraba. Ay, en verde canta lloraba. Ay, a la la, ay, a la la la. Que ven, se queda, que ven, que está la saya blanca y el delantal, y el delantal, y el delantal. Que ven, que queda, que ven, que está. Ay, o carballo da Portela, ay, que la polla revirada, ay, que ya le viró aire, hay unha maña de xiada, hay unha maña de xiada, ay, a la la, ay, a la la la. Que ven, se queda, que ven, que está la saya blanca y el delantal, y el delantal, y el delantal. Que ven, se queda, que ven, que está. Sigue habendo máis xente maior. O sea, o paso da emigración aínda se nota. Porque sigue habendo xente maior, basicamente xente maior, non? Sí. Sí, pois fíjate, eu da miña edad aquí, pois non teño a nadie. Non tes a nadie? Dos ou tres chavalas así da miña edad. E para traballar, seguides tendo que movervos, Pepita, porque ti traballas en Vigo. Sí. En Vigo, cal das dúas é a que traballa en Vigo? Eu. Eres a que traballas sí. en Vigo? Claro, porque aquí agora aquí se te pos agora aquí tamén morres de miseria. Con vacas e porcos e isto aquí non nada. E despois tamén a rapaza, pois para estudiar e todo, pois decidimos ir para Vigo e listo. É dicir, que todo cambiou moito, pero ao final... Total. Pero ao final, se queres traballar e se queres estudiar... Sí. que ir fora. Hai que ir fora, que aquí non. Aquí nada. Aquí nada. Dicen que nos non queremos porque non nos ven hablar. A tu corazón y el mío le pudieran preguntar. Ay, a la la, ay, a la la. Foi fácil adaptarse outra vez a vivir aquí? A min foi mesmo casi difícil. O que máis mellor me adaptei foi a seguridade que había aquí. Que a min deronse de conta que viña de fora só na maneira de cerrar o coche. Mira, chegamos a Orense, miña nai máis eu. E entón veixámonos, nada. Entón eu cerrei, fun polo outro lado, cerrei, fun ao maletero, fixenlle así, cerrei, tal. E entón, cando daba así a media volta, dixolle o señor, o señor, estos veñen de fora. Entón, eu quedei parmado, dixen, pero se non demos unha fala non sabes se somos chinos, se que somos. Bueno, chinos creo que se notaba que non. Bueno, pero vaya. Entón, eu, cando viñen, que 9 anos despois, xa vin que había a carretera. Entón, oye, foi unha alegría xa poder chegar ao coche ali da casa da miña nai. E a miña nai igual, unha alegría pela. Chegar ali, ela dixo que eu que
que ainda medrara máis. Víate máis grande ainda. Que medrara máis. Ai, mamá, que eu teño a mesma estatura. Non, ti medrache máis, miña filla, ti medrache máis. Despedida te voy dando. Ay, qué despedida alegre, que me despido cantando. Que me despido cantando. Ay, a la, ay, a la. Morena, hay que mollarlo, hay que mollarlo, hay que mollarlo. Arte yo hecho morena, arte yo caro. Canta y mociñas, Cantalle, y este cantaré onoso. Canta y mociñas, cantalle, que somos la flor do toxo. Que somos la flor do toxo. Ai, a la, ai, a la. Epa, morena. Bueno, falademe un poquinho de Flor de Toxo. Que supuxo para vos xuntarvos outra vez, volver a cantar xuntos? Para min foi o mellor que me pudo pasar esta edad. O mellor que me pudo pasar foi entrar no grupo con elas. Por qué? Por que foi o mellor? Porque, mira, pasámoslo de maravilla, como hermanos. Bueno, todo bo. Todo bo. Non hai nada malo. Que é o mellor de estar en Flor de Toxo? A ver. Que é o mellor? Pois, para mí o mellor é a alegría, a armonía que temos entre todas, entre todo o grupo. Eu levo 32 anos e pico en Vigo e eu estou deseando que chegue o viernes a noite pa aquí. Solo que non poida pasar coa neve. Se non, si.